Seguinte, que é moción para a mellora da atención sanitaria no Carballiño. Ten a palabra, Pachi. Bueno, gracias. Teño que empezar esta intervención, que intentarei ser moi rápida, que é defendendo a sanidade pública, que é a mellor sanidade que ten un país, ande logo en Ourense, en Galicia, pois é a clave da sanidade. Por lo tanto, dende un apoio total aos traballadores da sanidade, que o están facendo moito máis do que poden, un apoio total á sanidade pública, entramos en unha realidade que non é exclusiva de Carballiño, pero que está pasando, non? Vemos que están dando unhas circunstancias, e nós, como grupo político, como grupo municipal, probablemente unha das queixas máis importantes que temos da xente é sobre o funcionamento do centro de saúde ou do ambulatorio. Non sobre o funcionamento dos médicos, nin das enfermeiros, nin de nada, senón que o propio centro de saúde ten unhas eivas que son moi difíciles de explicar e que a xente lle están tal. Isto hai que enmarcalo en un momento que todo o sistema galego de saúde, probablemente todo o sistema nacional de saúde, ten un problema, non ten traballadores sanitarios. O que terán que pensar é porque non nos teñen. Non nos teñen por moitas causas que non vamos a debatir no Concello de Carballiño, pero que si é certo é que se hai unha casa por onde van a pasar o 100% dos ciudadanos de Carballiño nos 4 ou 5 anos, é prácticamente por un ambulatorio. Por unhas causas ou por outras imos pasar por ali. Con que se topa Carballiño? Carballiño tópase primeiro que hai 7 médicos, pero que hai 3 cupos donde en eses cupos prácticamente cada día teñen un médico novo. De maneira que ti vas ao médico e xe vete un. Ves dentro de unha semana, vete outro. Ves dentro de un mes, vete outro. E se é moi difícil como médico xa, inda conocendo ben a un paciente, acertarlle no que ten, imaginadevos unha persona que chega, te ve un día e non te volve a ver nunca máis. Te ve 10 minutos, 5 minutos, onde lle tens que explicar o que tes, o que che pasa, os medios... É imposible. Hai outro problema que non é un elemento menor. Carballiño, polas tardes. Polas tardes é moito máis difícil, porque os cupos das tardes, claro, o sistema, para que a xente entenda, por restriccións económicas, por o tema que sea, que eu entendo que é todo moi complexo, en vez de facer sustitucións en vacacións, en baixas, o que sea, o que se fan intersustitucións, un atende o dos outros, se xa un cupo é difícil, cando che acumulan moito máis difícil, se van rotando tal. Pero hai un tema que é estrutural, que é se ti enfermas pola tarde no Carballiño. Se ti enfermas pola tarde polo Carballiño, tanto que sea o teu cupo, que a veces hai moitas dificultades, pero é que en Carballiño non se fan radiografías polas tardes, non hai pediatra pola tarde, unha analítica de sempre, tarda xa 27 días en que xa fagan, para que che fagan fisioterapia tardas un mes. A ver, en realidad o que está é que hai un déficit asistencial importante. Bueno, e dirás ti, bueno, é o Concello que ten que ver en isto. Bueno, o Concello ten que ver, nós somos representantes dos ciudadanos e temos que tratar de conseguir, a través do diálogo, da negociación e, en unha certa medida, da presión coas institucións, oye, que Carballiño ten que telo. Que está pasando en outros sitios? De color socialista, de color reductivo que queiras. En Vilagarcía, pois, oye, se constituye a Asociación para a Defensa da Sanidade Pública, se sale á calle, se fala, se intenta dialogar cas autoridades sanitarias e se intentan mellorar o que son as prestacións sanitarias. Digo Vilagarcía, como digo Vigo, como digo a maior parte dos sitios. Donde quero chegar? Dentro do Concello non podemos permanecer como se non pasara nada ante un dos principais problemas que teñen os ciudadanos. Eles saben moi ben que o Concello non ten autoridade sanitaria, pero aquí temos unha Concellería de Sanidade, aquí temos un alcalde, temos unha corporación que teremos que redoblar os esforzos e a presión sobre o sistema galego de saúde para que nos teñan na lista de prioridades. Desgraciadamente a política funciona como unha válvula de presión. Se empuxer de aquí, abre pa ali, e se empuxer de ali, abre pa aquí. Eu creo que como sociedade, como corporación, temos que empuxar, temos que representar as 3 ciudadanos e conseguir que melloren as prestacións que teñen que ter o cidadán de Carballiño. Por último, unha reflexión.
non quero contaminar a primeira parte, pero quero dicir, unha reflexión sobre o propio centro de saúde. Digadvos, o Carballiño sempre tuvo un gran problema. Sempre medramos para arriba en vez de medrar por lados, que é como medra unha cidade importante. Vamos facer un centro de saúde que está medrando para arriba, en vez de medrar por lados. Eu sei que é moi difícil, pero polo menos que xa unha reflexión. Non é normal, é que vexo nos medios, Paco, que seguramente por unha mala transcripción, vamos a ir a un local, a un solar de 4.000 metros cuadrados. Non, o solar ten 2.000 e pouco. 2.000 e pouco. 2.000, non sei se son 2.100, 2.200, ten 2.000 e pouco. Casi 3, Bueno, 2.000 e pouco. 4.500 de superficie útil. No, bueno, pero escoita, claro, é que 4.000, porque se queremos ten 16.000. Darlle para arriba e chegas... No, o solar non é a superficie útil. Eu só vos fago unha reflexión, alcalde, Partido Popular, eu creo que, porque todos estamos aí que non sabemos... Como é normal que o Concello de Boborás tiña un solar de 4.000 metros e nós non temos un solar de 4.000 metros? O sea, eu só le digo eso. Estás explanando, van a empezar, están aí. Boborás pon encima da mesa un solar para facer un centro de saúde. Están aí os datos dos medios e de todo, e nós non o temos. Insisto que hoxe non veño aquí nin a falar de, pero é unha reflexión para ver o que estamos facendo. En todo caso, nós donde sí creo que debemos de facer algo é ver como podemos mover, organizar algo para tratar de dialogar e falar ca Consellería de Sanidade, ca Servizo Galego de Saúde, para que estas lagoas moi importantes que afectan a todos os veciños de Carballiño se poden solucionar. Moitas gracias. Sofía. Gracias, alcalde. Ben, mellorar a atención sanitaria no Carballiño penso que é fundamental. É fundamental, esta non é a única moción que ten vido a pleno para resaltar as deficiencias que ten o sistema sanitario e intentar, dentro da medida das nosas posibilidades, melloralas. O portavoz de Espazo Común é unha persoa especialista na materia, coñece de primeira man o funcionamento e cales son as necesidades, igual que a súa compañeira e membros da corporación. Entonces, a situación actual do Centro de Saúde do Carballiño é lamentable para unha vila como o Carballiño. Os profesionais non dan máis, están desbordados. E claro, eu sempre me fago unha pregunta. Tú, se traballas con algo material, fabricando cadeiras, bueno, pois, se che sae mal unha cadeira ou a estropeas, tírala e xa está. Pero, se tú estás traballando con persoas e no teu diagnóstico vai a vida desa persoa e non tes medios, resulta que le vas facendo guardias non sei cantos días e estás nunhas condicións cunha presión horrible, pois... Claro, o teu traballo non é bo. Entón, que sigue pasando no Centro de Saúde de Carballiño? Pois o que sigue pasando é que cada vez temos menos persoal, o que sigue pasando é que as listas de agarda cada vez son máis largas, porque claro, se tú te topas mal hoxe e queres pedir unha cita para a mañá, de forma ordinaria, non por urxencias nin extraordinaria, non hai citas. Non hai citas no médico de cabeceira, non hai citas en pediatría, é toda unha odisea poder levar ao pediatra aos rapaces, non hai consulta de pediatría polas tardes, eso oblígate a ir á privada ou a colapsar as urxencias a Ourense, cando sería tan fácil como ter turno de mañá e turno de tarde, pero como ben decía antes Pachi, é que nin pola tarde hai médicos en algunhas ocasións. Está o PAC que moitas veces queda sin persoal sanitario, que iso é gravísimo, porque chega unha urxencia e que pasa? Chegas ao centro de saúde e non hai quen te atenda. Servizos que tiñamos antes, como pode ser xinecoloxía, que van desaparecendo pouco a pouco, xubilas o médico, non se cubre a plaza, cada vez a dotación orzamentaria é menor, e entón, claro, chegamos ao punto ao que chegamos.
todos os que estamos aquí estamos de acordo que precisamos un novo centro de saúde, un centro integral de saúde que sería un modelo máis acaído para o Carballiño, pero claro, o máis importante é que este dotado de persoal e de medios, porque neste caso temos unha máquina de rayos que non funciona. Para os adultos funciona ás veces e para os nenos xa non funciona. Entón, claro, se vamos a estar na mesma situación no novo centro de saúde, que non estamos, ningún dos que estamos aquí, estamos de acordo na situación que se elexiu, que decimos que non é a mellor, pero bueno, como non hai outra, porque non se fixo o traballo previo para que si tuvésemos unha ubicación, como poden ter outros concellos aquí veciños. Entón, que é urxente? Moi urxente. Que todos nos poñamos as pilas e rememos na mesma dirección? Por suposto. Entonces, isto non é algo que suceda así que caia do ceo, non, isto é consecuencia dos recortes, neste caso do Partido Popular. Entón, penso que é o momento de plantarlle cara a todos estes recortes e, como digo, en bloque todos, pois defender os nosos dereitos, porque, a ver, non hai nada máis importante que garantir o dereito da saúde das persoas, con independencia da súa situación económica. E isto só é posible se temos unha sanidade pública forte, libre de recortes e de privatizacións, e que non hai máis, a fórmula é esa. Entonces, que hai que facer? Cubrir as vacantes, dotar orzamentariamente os servizos e menos desmantelamento e máis reforzo, nada máis. Moitas grazas. Ricardo. Ben, penso que todos somos conscientes de cal é o problema coa sanidade. É certo que o Centro de Saúde do Carballiño non está funcionando como debera, iso creo que todos somos conscientes. O que non é certo é o que acaba de dicir a voceira do Bloque. Vamos, isto creo que xa é unha cuestión. Penso que somos todos conscientes de que isto que vou dicir é certo. Non hai un só médico. O goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia comprometeuse a publicar mensualmente, ademais, o número, vou dicir textualmente, o listado de médicos na lista de contratación temporal. Son cero. O problema é que non hai médicos. Isto está pasando, podemos decir, en Galicia, porque non o fan ben, bueno, pero que está pasando en todas as comunidades españolas. Entón, vir decir aquí que é culpa dos recortes, pois mira, non é un problema de cartos, é un problema de que non hai médicos. Ben, entonces, refírome ao que falaba a voceira do Bloque. Por exemplo, as citas. O 80% dos cupos teñen cita á demanda en menos de 2 días e o 20% restante dos cupos entre 2 e 4 días. En pediatría, o 100% en cita en menos de 2 días. Estos son os datos da Consellería, non son datos que eu me invente ou que faga sin ningún tipo de base. Que é o que está facendo a Xunta de Galicia para conseguir que esta situación se revirta de alguna maneira? Que xa digo, complicado e difícil, pois aprobouse unha modificación que eu recordo que íbamos a traer aquí a pleno, despois por circunstancias non foi posible, para a contratación de novos médicos sin pasar polo sistema que se viña facendo para facilitar eso. Contrataronse 106 médicos desta maneira. E ao Carballiño isto que lle importa? Bueno, pois po Carballiño saliu, teño aquí diante o boletín oficial, o Diario Oficial de Galicia, 27 de abril de 2022, 2 plazas novas, Carballiño Bellariz e Carballiño Puixín. Estas plazas vanse cubrir durante este mes de outubro, me parece que recordar 90 e tantas, 16 cubriránse durante o mes seguinte, non? Entón, é previsible que mellore esta situación. Inda así, pois, oye, con sinceridade, nos gustaríanos que a cousa cambiara e que estuveran cobertas todas esas plazas. É certo o que decía o voceiro de Espacio Común, en que as vacantes e as sustitucións estánse facendo con os mesmos traballadores, pero simplemente é unha consecuencia da falta de médicos que ten o sistema. Como se pode revertir isto? Pois a cuestión non é sinxela de solucionar e, desde logo, non se pode solucionar a corto prazo aumentando as prazas universitarias ni nada por estilo, porque necesitamos facer unha solución urxente desto.
En canto á construción do novo centro de saúde, bueno, pois parece que é unha cousa que temos ou que podemos dar por solucionada. Creo que o alcalde suscribiu xa o convenio, non? En agosto, me parece, para a construción do novo centro de saúde. O sitio é máis axeitado? Pois, desde logo que non. Eu levo dicindo moito tempo. Pero sí que é o resultado da falta de planificación deste Concello durante os últimos 20 anos, 22 anos. Este é o certo. Que aquí aprobouse un plan, falábamos outro día dunha moción para infraestructuras deportivas. Cales son os sitios onde se poden facer novas infraestructuras deportivas? Non os hai. Onde se pode facer infraestructuras sanitarias? Tampouco os hai. Que se fixo durante o tempo transcorrido desde a aprobación do plan para ir revertindo esta situación, para ir conseguindo patrimonio, suelo, donde o Concello de Carballiño poda executar as necesidades que ten de espacio? Non se fixo absolutamente nada. E agora estamos nunha situación que temos que aproveitar o que temos. Cales eran as opcións? Pois as opcións, claro, as opcións era conseguir suelo que sexa factible facer unha modificación. Bueno, pois pode ser. De que plazos falamos? Pois supoño que de anos, non? Supoño que de anos. Nos recordo que trouxemos en abril do 21, pode ser, unha moción aquí dicindo, mira, se pasa isto, se hai que facer un centro novo, temos sitio. O alcalde estaba tranquilísimo aquel día. Este é un problema da falta de planificación. Cando falamos do tema do remanente, como falábamos antes, esta é a consecuencia que trae. Esta é a consecuencia que trae. Cando non tes unha boa planificación económica, non tes unha boa planificación urbanística da utilización do suelo, o resultado é este, que cando fai falta non o tes. Non tes cartos ou non tes suelo. E este é o resultado do Carballiño. Que podemos facer? Pois facela onde a facemos. É a única, e sigo dicindo, a única solución que lle vexo. Levamos que ano e medio falando deste tema, e ainda a toda agora non hai ninguna proposta que fora factible, de algún lugar que fora factible facer un novo centro de saúde. Que vai contemplar ese novo centro de saúde? Bueno, pois está tamén no convenio. A mellora é evidente, claro. Vai ser suficiente? Pois teremos que esperar a que este feito para saber se é todo o que necesita o Carballiño. En principio, sobre o papel, desde logo, a mellora é máis que evidente. A parte de ter unhas instalacións novas, pois aumentan as consultas, aumentan todo tipo. Podíalo ler, pero está aí no plan que xa falamos disto 40 veces. Aumentanse 6 consultas no PAC, 3 no COF, 3 na área de saúde mental, etcétera, etcétera. Entón, a mellora parece evidente, non? Despois desto, decir que isto responde aos recortes do Partido Popular, pois pareceme pouco menos que demagóxico, non? Nada máis na primeira intervención. Gracias, Ricardo. Vamos a ver, o Concello puxo a disposición dos Sergas varias ubicacións. Ao lado do Instituto, xunto ao helipuerto, que ademais podíase construir directamente xa, e os Sergas, os técnicos dos Sergas optaron, basicamente, os arquitectos e os políticos, non sei quen tomou a decisión, optaron claramente por ese lugar. Entonces, unha vez que optan por ese lugar, o que nos puxemos foi a traballar. Xa teñen o programa funcional, dende logo o Concello vai estar revisando, son 4.000 superficie útil, 4.217 metros cuadrados, e na planta baixa irá a entrada, co vestíbulo, cortaventos, espacio para camillas, recepción mostrador, despacho para área administrativa, traballadora social. Bueno, pasamos unha copia, se queredes, un pouco para que vexades o plan de... Este é o que lle chaman eles o programa de espacios dentro do centro. Vale. E, bueno, dende logo o Concello vai estar atento e seguindo o proxecto, tratando de... As alturas que estamos a falar son dúas, como ten Lalín ou como ten outro sitio, e, para que vos fagades unha idea, a superficie de Cangas son 4.900 metros, a superficie de Noia son 4.100. Aquí falamos de 4.500, que era o que pedían. E é verdad que Lalín ten algunha especialidade máis, sobre todo, pero claro, Lalín está a 50 minutos de Pontevedra. Iso explica que Moaña, Cangas... Non, e aquí mesmo, neste Concello, bueno, pois é bo a proximidade de Ourense, pero é mala tamén para determinadas cousas. Nós vamos a apoiar a moción, vamos a apoiala, e xa digo,
houbera a proposta do Hospital Comarcal, que despois desbotárase, pola proximidade, precisamente, e eu que, bueno, eu xa digo, creo que eu reuníme co presidente da Xunta, co ex-presidente, no seu momento, e apoyounos. É un proxecto que, olles, eu que si creo é que temos que estar moi encima cando nos presenten xa o que é o anteproxecto e pois tratar de seguilo e basicamente os técnicos serán os que teñen que dicir si cumple, non cumple ou o que podemos facer. Basicamente, bueno, esa é a situación actual. En canto a atención e os que reciben os que van ao centro de saúde, bueno, hai queixas bastantes, é verdade, bastantes, e hai que, bueno, instar a que se solucione. Nós, nese sentido, pois apoiamos tamén a moción. Bueno, gracias por apoiar a moción. Eu creo que está unha moción donde, se obviamos os matices que poden ser opinables, no fundamental é imposible que non estemos todos de acordo, non? A Ricardo, solamente por apuntalar un pouco a opinión, non? Hai tardes, non digo unha nin dúas, se todos teredes amigos ou familiar, hai tardes que non hai médico. O sea, o médico de cupo non hai 3 cupos. E hai tardes que non hai ningún médico de cupo. E deríbano, non, a ver, digo, non é, a ver, isto non é, como comprenderás, hai xente que xe dice, mira, que me derivan a min, me derivan a urxencias. Bueno, oye, mira, vamos a ver, a situación é que ningún día estivo o centro pola tarde sin médico en turno de tarde. Outra cousa é que tuvera que salir a facer un domicilio. Son cousas distintas. A ver, Javier, perdón, Ricardo, se eu non veño para discutir contigo, eu veño a tratar de aportar algo que eu escoito, ao mellor ti non nos escoitaches, pero eu veño a aportar unha cousa. Moitas veces, por a causa que sea, ti eres un paciente, chegas ali, vas ao teu médico de cupo e dixeme non hai médico de cupo. O mellor que dicir, saliu e foi facer non sei que, pero que hai 3. E é moi raro que non che digan como fan eles cando vas de vacacións, que te atendo do lado. Cando non te atenden ningún, nin outro, é que un pode estar de fora, pero é que os outros non están. Bueno, pero vamos a ver, ese é un tema moi importante. Segundo, o número máis importante de queixas, eu creo que aí hai que centrarse moito, é que non pode haber un médico cada día nun cupo. Non pode haber un médico cada día, porque o mínimo dereito que tes ti como enfermo é que ter o teu médico que te vexa, que a mellor cambia ao cabo dun ano ou dous, pero non pode ser que aquí hai xente que foi durante 5 meses, casi cada 10 días, e en 5 meses o atendeu a mesma persona unha vez. Unha vez, en 5 meses, indo cada 10-15 días. Por tanto, estas son cifras que temos aquí. Entendo que é difícil. Pero vamos a empezar a poñerlle os deberes para que, a ver, que sepan que estamos preocupados e que a hora de priorizar, bueno, pois, oye, dito con todo o respeto do mundo, Carballiño é o Carballiño. Somos unha cabeceira de comarca e todo eso. En segundo tema, que solo por tocarlle, eu non quero contaminar un tema, porque cando as cousas non se inician ben, depois é moi difícil. Ahora que fago? Recórdome cando chegamos ao goberno galego que a Cidade da Cultura. Que facemos? Deixámosla caer, seguimos, non seguimos. Paco, pero hai unha cousa que sin ánimo de molestar ni nada. Donde estuvo o error do Concello de Carballiño? E ti tuveches unha responsabilidade, ti o entendiches así. Os Sergas non se lle poden mandar 4 sitios e dicir elixa usted. O sea, xa había que coller é que Carballiño, inda que a todos nos molestara un pouco, porque a mellor a mí non me gustaba o que decía Perea ou o que decía Estivo, a ti non che gustaba o que decía eu, pero Carballiño tiña que decidir queremos o centro de salud aquí, como dixeron prácticamente todos. Claro, ti se lle das a eles, porque hai unha cousa, Paco, que non estamos falando aquí de historias pretéritas raras. Os primeiros que dixeron as condicións que tiña que un solar era os Sergas, e por as condicións que nos mandaron a todos, a estación de autobuses non valía. Acordaste? Non valía. Sorprendentemente, eles mandanche unhas condicións e di, mándeme un solar, pero ten que ter estas condicións. Dimos, temos o centro de salud, porque, perdón, a estación de autobuses,
o sitio era bo, dixemos, joder, é que o sitio está moi ben e tal. Pero que aquí non, porque aquí non cabe, non cumple os requisitos. Lle mandamos 4 e sorprendentemente nos dicen, oiga, pai, e bueno, pois xa estamos mal. Por tanto, cada pecado ten a súa penitencia. O pecado que tuvemos foi que tiñemos que haber elexido nós con maior ou menor fortuna. Ao final, hai que modificar ali, hai que modificar no outro lado. A ver, Javier, Ricardo, eu entendo que hai unha realidade neste pueblo. A planificación está obsoleta, porque ten 20 e pico anos. A planificación urbanística está obsoleta, hai que modificala. Pero tamén recordarche unha cousa, que anunciou unha modificación do plan general e se puxo maus a obra foi Ergimiro. Sí, e envainou a primeira, envainou a modificación en días. Por que? Porque, se me permites, empezaron a caer piñazos por todas as esquinas e dixo o bo do Ergimiro, que quero felicitarlo porque a verdade que está facendo moi ben con o Club Deportivo Arenteiro, pero como alcalde que dixo cuerpo a tierra. Cuerpo a tierra. O sea, en 23 anos non se modificou o plan xeral porque a todo mundo se lle encolla a chaqueta cando te metes a eso. Bueno, en todo caso, o máis importante é, eso está aí, por si está aí. Tenemos que vigilar. Eu solamente con que falemos e seamos conscientes de que moitos veciños do Carballiño teñen moita preocupación por o seu sistema sanitario e que o están pasando mal, me chega. A partir de aí, Paco, por que non quede unha moción aprobada desas que quedan no caixón, eu pediríache que esta moción, fundamentalmente incluso para non liarla co centro de salud, que no punto 1, que se lle remita ao Servicio Galego de Saúde, a Dirección General, a todo o mundo, e que lle manifestemos a nosa preocupación por as reiteradas queixas que temos de unha parte do veciño. Bueno, que pode ser unha protesta testimonial, por aí se empeza. E pois os ciudadanos de Carballiño que nos están oindo dicindo, mira, habrá que facer a Asociación de Defensa da Sanidade Pública, habrá que ver o que fixo Vila García, o que fai Vigo, o que fai Santiago, habrá que ver algo, pero desde logo eu creo que a corporación temos que apoiar a xente en este servicio tan fundamental. Gracias, Paco. Gracias a vos. Sonia ou Sofía. Gracias, alcalde. Ben, bueno, é difícil e é duro escoitar o portavoz do Partido Popular defender a sanidade pública e decir que eles non teñen nada que ver cos recortes nin cas privatizacións. Non sei quen debe estar gobernando na Xunta e quen adopta esas medidas. Di, non, é que non hai médicos, non hai enfermeiros, non hai persoal sanitario. Pregúntense que políticas de persoal teñen, que a xente vaise, obviamente. Esa precariedade laboral é, vamos, insostible. Entón, claro, non, teñen, decía el, os datos que nos mandan dende os despachos. Usted pode pedir cita entre 2 e 4 días en pediatría. Home, pois, isto o que, bueno, reflexa é que vostedes teñen un descoñecemento total e absoluto do funcionamento do centro de saúde, como usuarios, por suposto, porque todos a veciñanza que é usuaria do centro de saúde sabe que se tú necesitas ir ao médico o día seguinte por urxencia podes ir, pero nunha consulta non, e non tes por que colapsar os servizos de urxencia, que non temos servicio de pediatría polas tardes, que hai un pediatra e medio ás veces, pero bueno, cada un defende determinados intereses, porque algo tan preciado como os nosos fillos que non o atenden, lévalo onde faga falta. E entonces pasamos por caixa. Eso é o que lles interesa a determinados partidos políticos e as políticas que fan. Oye, gobernan e é o que fan. Entón, teñen vostedes un descoñecemento absoluto. Dígame vostede se as mulleres do Carballiño teñen un bo servizo de xinecoloxía. Claro, se vas a privada, aténdente, por suposto. Ahora, se tú precisas a sanidade pública, a defendes e a queres fortalecer, pois entón ves que tes
un xinecólogo unha vez a semana é un distinto. É dicir, vas ali como un extraño. Unha vez a semana, si está para pedir cita, imagínate. Bueno, é que, en fin, chámante por teléfono, cancelanche unha cita, non sabes cando te van a volver a chamar. O mellor, todos aqueles que temos unha idade e non sabemos mover pois de determinada maneira, pero póñase vostede no caso, señor Perea, dunha persoa maior que ten unha cita en neuroloxía, por exemplo, e cancelanlle a cita, chama ali o teléfono de citas, no, si está aquí pendente que a volvamos a chamar, pero que levo 6 meses esperando, pois siga esperando, séntese para que non se canse. Hombre, por favor, vamos a ser un pouco empáticos, humildes e solidarios con todas aquelas persoas que non teñen un poder adquisitivo e que non poden, bueno, pois eso, prescindir da sanidade pública. Vamos a ser solidarios, que tamén nos vai ben. Entón, a situación do Centro de Saúde do Carballiño é grave e temos que traballar para mellorala. E, como aquí estamos falando de dous temas, que é o novo Centro de Saúde e o actual, falan vostedes, vai haber tantas consultas, vai haber... Xa sabemos que as obras... Sí, fanse, pero despois non sabemos se se van a dotar de persoal. E iso é o que temos que traballar para que así se faga. Porque, volvemos ao mesmo, consultas de pediatría hai nestos momentos 4. E son as mesmas que vai haber no novo Centro Integral de Saúde. Temos servicio de pediatría polas tardes? Non. Vai haber servicio de pediatría polas tardes? Non sabemos. Xa sei o que me vai a responder. Ai, é que non hai pediatras. Ai, mira tú por donde, que se van todos. É porque se van. Ai, na privada hai. Ostra, vaya. Entón, vamos a eso, traballar para mellorar a atención primaria, que é a porta de entrada á sanidade pública. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sofía. Ricardo. Ben, bueno, pois hoxe neste pleno xa me chamaron primeiro ou a miña conduta, vamos, primeiro indigna por o tema do asilo, ahora xa me din que non son empático coa xente maior, pois moi ben, pois o mellor é eso, pero é non querer ver a realidade. Se non hai médicos, non pode haber máis médicos no Centro de Saúde do Carballiño. Eu penso que é unha cousa evidente, que todos podemos ver, non? Que máis decías? Que hai que reforzar o servicio de que? De xinecoloxía? Que hai xinecólogos? Hai un xinecólogo unha vez a semana, supoño, non? Supón. Vostede non, dixo. sí, eu a xinecoloxía non vou. Que quer que che diga, non vou, que lle vou facer? Pero que non vaya non quere decir que non o coñeza. Non lle pasaron os datos de Compostela. Hai xinecólogo unha vez a semana e na privada unha vez a semana. Eu son usuario da sanidade pública, por se ten vostede algunha dúda, son usuario da sanidade pública. E son usuario, por desgracia, moi frecuente. Vale, entonces non sei a que veñen este tipo de ataques, non? Pero bueno, se a usted lle parece que ese é o tono que se ten que usar aquí neste Concello, pois, bueno, alá usted, non? En canto ao Centro de Saúde, digo, señor alcalde, a vostede o que lle pediu a Xunta de Galicia foi que puxera a súa disposición un terreo. Ben, usted puxo 4. Deses 4 eran os 4 propiedade do Concello. Non, eran para comprar. Só a vida de propiedade do Concello está sendo autobuses, é evidente. Claro. É que ese é o problema, é o que lle estou dicindo. Se o Concello do Carballiño non tiña, a pesar de habelo avisado como un ano de antelación, terrenos para ofrecer. Entón, o problema da sanidade pública en Galicia cal é? Fundamentalmente, a falta de médicos. Isto é así. Que hai pediatras na privada? Non hai pediatras na privada. Que queres que lle fagamos? Non os hai. Que é problema dos cupos de universitarios? Pois probablemente o sexa, pois pode ser, pero desde logo isto non se vai solucionar nun ano. Por lo tanto, nós vamos a apoiar a moción, xa o dixemos antes, non temos ningún problema en apoiala en canto aos 2 puntos, vamos a repetir para que non quede dudas, que se reforcen as ausencias por vacacións e días libres e as vacantes, que se reforce o servicio de enfermería. Por suposto que sí, que nós queremos que se faga eso. É que se garanta a construcción, entendo que está garantida en base ao convenio, pero hai que seguir vixiantes para que se cumpla o pactado, nada máis.
Bueno, primeiro, xa para rematar, un agradecemento e unha defensa á sanidade pública e sí que teño que dicir que falando con usuarios, con traballadores, que hai problemas serios no centro de saúde. Nos vamos a apoiar a moción porque así me consta. Bueno, pues, sí. Bueno, pues moitas gracias a todos. Eu creo que o que falamos, 99% estamos todos de acordo no diagnóstico do problema. Outra cousa é que o tratamento do problema é moi complexo, pero o que sí está claro, dende Espazo Común queremos que quede unha cousa meridianamente clara, que temos unha gran sanidade pública, e que hai que defender a sanidade pública. E ainda que non lle, a ver, grau a grau faise cabaceiro, non? Carballiño, Vila García, Vigo, o sistema galego de saúde, goberne quen goberne, hoxe goberna o PP, ojalá que pronto non goberne, pero se goberna o PP, se sigue gobernando, o que digo é, ten que asumir que hai un problema moi sustantivo. E que unha población envellecida, como ten Galicia, non pode ter un sistema sanitario como o que temos. Claro que non hai médicos, non, perdona, médicos e enfermeros hai máis dos que parece. Onde están? A maioría están en Portugal, en Irlanda, en Suecia, en Francia. Por que? Pois porque as condicións sanitarias é imposible. Hoxe, creo que hoxe en algún sitio lín, un médico que anda destes dos que mandan día sí e día non, que nun día fixeronlle 3 contratos. Nun día. 3 contratos. Entonces, se ti nunha empresa, ou eu nunha empresa, tes un traballador, xa non che conto no Concello, e levas 14 anos contratando hoxe un, mañá outro, tal, te xa, oiga, mire, o seu posto estrutural, usted ou cubre a plaza ou ten unha sanción. Sin embargo, o sistema galego, o sistema español, non o galego, o sistema español, que é, pois, os Sergas ou os sistemas de salud teñen a prerrogativa de que teñen unha plaza no Carballiño fai 20 anos e cubren a cada 24 horas con un, e nadie lle di nada. Claro, a xente que pasa, pois non é xa que che paguen o que teñen que pagarche, é que non podes ir a traballar hoxe a Castrelo de Miño, mañá a Ribadavia, pasado a Melón, pasado a Vigo, non. Por lo tanto, o sistema hai que melloralo. Si todos os concellos empezamos a apretar as clavixas, pois hai que tomar decisións políticas. Goberne quen goberne, porque en Andalucía goberna, bueno, ahora o PP gobernou o PSOE, o problema estaba ali, entón é un problema sustantivo, pero creo que a primeira línea de batalla política sempre somos os concellos. E por eso apoio total a sanidade pública, pero tamén apoio a estes cidadáns que dicía Sofía, pobre do que lle cumpra unha asistencia sanitaria, non digo urxente, cuidado, cando ti tes algo grave e gordo, eso non falla, non fa, pero con que andes con dúdas de non sei que teño, a ver se me ven, a ver se me fan unha placa, unha eco, un TAC, toleas, acabas además de enfermar mal da cabeza, porque a unha persona que non domine hoxe os recursos informáticos, para entrar nun sitio, bueno, xa ten que ir con alguén que lle faga. Por tanto, reflexión que non ten máis sentido, agradecemento e Paco, aí vos toca como alcalde e a concelleira de Sanidade apretarlle as clavixas ao sistema e ver onde se pode chegar, claro. Perfecto.